O 1 de novembro celebrarase na localidade guitiricense de Parga o primeiro encontro ecolóxico galego, que foi presentado este mércores nun acto no que participou a deputada e alcaldesa de Guitiriz, Marisol Morandeira. A cita impulsada pola plataforma Pro Ecogal conta co apoio da Deputación, que poñerá a disposición da organización unha carpa para o desenvolvemento deste encontro. Ademais, apoia a súa difusión co obxectivo de dar visibilidade ao traballo das persoas e entidades que apostan pola produción ecolóxica e polo consumo responsable. Celebrarase no campo da Feira de Parga, con entrada libre de 10 a 7 da tarde. Inclúe un mercado ecolóxico con postos que ofrecerán alimentos, cosmética natural, plantas, artesanía e outros produtos sostibles. Ademais, haberá obradoiros, debates e actividades para todos os públicos arredor deste modelo productivo. Marisol Morandeira destacou o orgullo de que Guitiriz acolla un evento que pon o ecolóxico galego no mapa, que aposta polo rural e pola sustentabilidade, e que é unha ferramenta de igualdade e de economía local. Durante este acto tamén se presentou o Magosto Terrorífico, festa do Samaín organizada pola Asociación O Choco de Parga, que terá lugar ese mesmo día a partir das 19 horas con castañas e viño gratis para todos os asistentes.